Os últimos datos oficiais coñecidos amosan que, que no primeiro trimestre deste ano en Galicia rexistráronse 696 divorcios consensuados, é dicir, de mutuo acordo, fronte a 398 contenciosos, é dicir, con litixio, os que non hai acordos, que acaban nos tribunais, vaya. Pois ben, estes son os que máis descenden, caeron un 22% respecto ao mesmo período do ano pasado. Somos a sexta comunidade con menos rupturas xudicializadas. Detrás desta tendencia, que está? Pois en parte a reforma legal aprobada en 2025 que obriga a intentar un acordo antes de presentar unha demanda contenciosa. O obxectivo é reducir a conflitividade e favorecer solucións negociadas. Hai que dicir tamén que estes procesos poden ser máis lentos e engadir máis trámites antes de chegar aos tribunais. Pero o importante nesta vida, ímolo comprobar, é levarse ben, aínda que o amor acabe. Alba. Pois sí, Bernardo, eu aínda non me casei e xa estou pensando en divorciarme. Se algún día me divorcio, eu quero ser como eles. Vou vos presentar. Ela é Belén, que estivo con Iván moitos anos. Cantos anos? 12 anos. 12 anos. Despois de 12 anos, 2 fillos. Ela agora está con Liliana, ela con Julián, e todos amigos. Belén, como isto? Pois, normal, para min está normal. E para ti que eres a parella dela? Para mí es normal tamén. Sí? Tamén todo normal. A ver, cando vos dixeron que eran amigos despois do divorcio, ti víchelo como algo normal, Liliana? Sí, sumamente normal. Tenemos muy buena comunicación, respeto, paciencia, tolerancia, que todos tenemos personalidades diferentes. Claro, estamos nunha cafetería porque vos normalmente quedades para tomar algo, para ir á piscina. Sí, nosotros quedamos para ir para la piscina, para ir de festa, para tomar algo, o estar en casa haciendo un churrasco, conversando, pasándolo bien, tomando algo. E sempre foi así? Ou non, Belén? Ou ao principio foi difícil? Non, sempre foi así. É máis, eu penso que desde o primer día, cando perdemos o amor, a chispa, pois empezamos a ter unha relación como de irmás. Que opinas deses matrimonios que, bueno, que non acaban tan ben? Es que non sei... É difícil. Sí, nunca estiven en ese contexto, entón, non sei. Claro, porque ademais, vos as dúas quedades tamén para tomar algo. Sí, claro, que nos hemos ido de fiesta solas un montón de veces, ¿eh? En esas quedadas, Liliana, agora que non está vendo ninguén, chismorreades del tamén, supoño. Claro, claro. O que máis, diste, sí, moito. Sí, ela me das as queixas del. É dicir, a súa nova parella queixase del. E ti que lle Sí. dis? Que ela foi a que quiso... Eu ya advertina. Ti advertiches a ela, si dixeches non con ela. Ai, ti verás. Pero hai unha historia máis bonita aínda porque vos fuchedes parella antes de que ti estiveras con ela. Explícame isto, Liliana. Sí, nosotros fuimos novios jóvenes allá en Venezuela. Somos venezolanos y después a los años, ya cuando él tuvo sus hijos, su pareja, yo también tuve mi hija, mi pareja, nos volvimos a ver y otra vez, bueno, yo creo que sumamente más maduro, sabíamos ya lo que realmente queríamos y así funcionó. Y bueno, ya conocemos a Belén y Belén súper maja de verdad, que se ha portado súper bien con nosotros. E no primeiro momento entendiches a súa relación, boa relación? Sí, del primer momento, siempre tuvimos buena relación, siempre. Vos creo que tedes un fío vermello, sabedes o que é a historia do fío vermello? Fío vermello. Sí, vouche contar eu. O fío vermello é que ti conectas con unha persoa e despois de moitos anos poden pasar relacións polo medio, como vos dous, e despois volves conectar con ela. É Sí. para sempre, xa, isto? Sí, yo creo que hasta que estemos velliños ya... Son para sempre, xa. Sí, xuntiños sempre. Ya vamos moitos anos juntos y felices. No, hay momentos que lo quiero devolver, pero Belén ya no me lo recibe. Non o recibes? Non pode con cambio? Xa lle dixen que non. Non, xa pasou o período de proba. Advertina. Pois xa sabedes, tomade nota para que os divorcios sexan así de maravillosos e que se podan levar todos ben, que isto é unha fantasía. Quedan para tomar algo, para ir á piscina, para todo. Que opinades aí no plató? Eu estou encantada con esta historia.